Boa tarde. En primeiro lugar, o meu agradecemento a Librouro por cedernos este magnífico espazo para presentarmos este libro e falarmos. A Lucio polo seu convite para estar aquí dicindovos unhas poucas palabras, unhas poucas reflexións sobre o seu traballo, sobre o seu estupendo traballo. A editorial Biblioteca Nueva, pola editora deste volume, pois polo acerto, diríamos, de saber escoller un autor e unha obra que realmente creo que pagan a pena. A María Xosé Porteiro, obviamente, polas súas cariñosas palabras de presentación e, por suposto, a todos vostedes pola súa presenza aquí. Cando Lucio me chamou para convidarme a presentar este libro, fíxome rapidamente unha especie de debuxo do que podría ser este acto, dicíndome que ia ser un acto con María Xosé, que actuaría un pouquiño como xornalista, presentadora, en fin, do conxunto do acto, comigo como poeta e el como historiador, que lo que quería era ter unha visión o máis, diríamos, poliédrica posible da obra que escribira, e para iso quería contar pois con esta perspectiva miña. O primeiro que me veu á cabeza, o pensar máis ou menos que o que eu podería dicir aquí, antes de ler a obra, foi algo sobre o que veño traballando e pensando desde aí un tempo, que é o que eu denomino a poética do acontecemento. Explicareime, en termos da teoría da narratoloxía, o feito e o acontecemento son dúas entidades distintas. O feito sería aquilo que ten lugar por obra e graza dunha vontade. O acontecemento sería aquilo que ten lugar a partir da contingencia, da providencia, en fin, aí xa interpén a crenza ou a ideoloxía de cada quen. Por tanto, estaríamos diante de dúas formas distintas de interpretar sucesos do mundo, non? Aqueles que están sometidos a lei dunha vontade, por tanto, son produto dun proxecto de vontade, un proxecto actancial, e aqueles outros que acontecen, que teñen lugar por obra e graza do azar, do caos. Este é un asunto moi interesante porque, de entrada, o que nos formula é o seguinte, é dicir, o labor do historiador, obviamente, é aquel de converter o que aparece como acontecemento en feito, e, por tanto, segar, raspar, riscar, quitar todo aquel segmento, todo aquilo que teña de presenza do azaroso, e convertelo en feito. É dicir, a historia é un relato de feitos, non un relato de acontecementos. Isto vémolo moi ben cando pasamos da historia a ficción. Entón encontramos como nunha ficción, por exemplo, nunha ficción novelesca ou nunha ficción fílmica, pois un mesmo feito pode ser producto ben da vontade de algún dos personaxes, ben da vontade simplemente do autor. Fixémonos que na ficción o acontecemento é sempre unha marca da ideoloxía do autor, e na vida real non. É dicir, por tanto, o labor do historiador é justamente un labor de ataque contra a contingencia, de ataque contra o azar, de, en definitiva, construción dun discurso que se diferencia do discurso da ficción justamente por ter negada a presenza da contingencia. É dicir, a contingencia non forma parte da historia, ou polo menos da historia non do pasado, sino da historia como relato.
Ben, feito este simple preámbulo, teria que decir que obviamente o labor do poeta e do romancista é justamente o contrario, é dicir, é justamente preparar unha serie de feitos de lingua ou de ficción que introduzan na mente do lector a continxencia e o azar, é dicir, de tal maneira que na lectura da ficción nos levamos a cabo, diríamos, a maravilla de sermos víctimas do azar, por máis que ese azar sexa un azar preparado polo autor a través dos seus efectos de escrita, dos seus efectos de estilo, mentres que na lectura da historia o que producimos, o que procedemos é justamente o contrario, a analizarmos aquilo que tivo lugar, que pasou, que foi certo, pero agora sen ningunha das marcas da continxencia. Ben, dito isto, quero botar man de algo que coitei non hai moito, pero que me pareceu realmente interesante, unha especie de xogo de tríadas hegelianas a propósito da lectura, non? Escoiteille dicir a un profesor da Universidade do Porto non hai moito, nunha presentación dun romance dun narrador portugués, que habería que considerar cando menos 3 tipos de lector. O que el chamaba o ledor, é dicir, o lector que bota man únicamente da percepción, o lector propiamente, que sería aquel que bota man da intelección, do entendemento, e o que el chamaba lexente, facendo unha especie de xogo de palabras con intelixente, que sería aquel que bota man da intelixencia para ler. Aquel que bota man, por tanto, do coñecemento e da razón que o asisten na súa lectura. Eu creo que o libro que hoxe presentamos é un libro que, en primeiro lugar, para un ledor, pois é un libro moi fermoso, moi ben presentado, moi fermoso de tamaño, de peso, de tipo de letra, de papel, a portada magnífica, como esta reportaxe inicial deses nenos comendo felices aí a beira dunhas flores que de alguna maneira subliñan pois esa especie de momento de plenitude que significaba nese momento a comida ou o feito de comer. Desde o punto de vista da intelección, diríamos, creo que é un libro moi ben escrito, un libro moi ben pensado, dimensionado, que leva a cabo, diríamos, o seu proxecto de relato pois dunha forma moi ben medida e moi grato, realmente moi ilustrativo para as persoas que o lean. E desde o punto de vista intelectivo, desde o punto de vista do coñecemento, diríamos, da razón que o asiste, eu creo que habería que sinalar, sobre todo, varios aspectos. A mí chamou moito a atención desde o inicio o título, o pan e a cruz, porque sen o autor sabelo, porque yo comentei, enunciaba algo que moi sustancioso desde o punto de vista da semiótica, que é o que chamaríamos un cadro semiótico, é dicir, unha presencia de polarizacións, de opostos que xunto cos seus negados acaban construindo un cadro, famoso cadro lóxico que xa estaba en Aristóteles e que circula por toda a Idade Media e chega á semiótica moderna,
E que o que nos define basicamente sería dous pares de posicións. É dicir, por unha banda teríamos o pan e o seu contrario, que sería a fame. Por outra banda teríamos a espada e a cruz. É dicir, de tal maneira que si simplemente trazamos eses 4 vectores, o que vai do pan e a cruz, da cruz a fame, da fame a espada e da espada a cruz novamente, teremos realmente unha descripción magnífica da época, unha descripción a mes que está levada a cabo ao longo das páxinas do libro dun xeito é curioso, ademais que isto é algo que se ve, o autor polo que eu sei non partía desta concepción, ni moito menos, pero polo que eu vexo é algo que forma parte do saber do relato do libro. É dicir, que o libro, máis alá do que o autor sabía cando escribiu, conleva outro saber que agora se nos revela por medio simplemente dunha ben simple análise semiótica. Ben, nos por unha banda temos obviamente un argumento coercitivo e de índole ideolóxica moi simple. Estamos a falar obviamente dos anos 40, dos anos que median entre o final da Guerra Civil Española e o final da Segunda Guerra Mundial. Hai un argumento fundamental, e é que a organización do pan é xustamente un elemento de prestixio para o réxime. Por tanto, aquel que pasa fame é porque está sometido a un réxime, diríamos, político e ideolóxico injusto que o leva a ter esa carencia. Obviamente esta perspectiva está unida a outra perspectiva desde o meu punto de vista tamén moi sustanciosa, que é a cruz e a fame. É dicir, non polo feito de estarmos asociados á cruz, o chamado nacional catolicismo, deixamos de pasar fame, sino que tamén dentro dese modelo ideolóxico tamén hai unha presenza evidente da escaseza, da falta de recursos para a alimentación. Habería unha terceira vía, que sería un terceiro vector, que sería aquel que uniría a espada e a fame, que estaría curiosamente vinculado a corrupción de todo o sistema alimenticio do réxime, no que, por certo, o autor nos desvela en algún par de páxinas a presenza, por exemplo, do propio Francisco Franco como beneficiario dunha serie de corrupcións, de corruptelas vinculadas, por exemplo, co tráfico de café, por exemplo, creo. Ben, e finalmente teríamos tamén o pan e a espada, é dicir, aquelas persoas que aínda estando sometidas, diríamos, a esta especie de situación extrema, rexeitan de alguna maneira a disculpa que lles dá o réxime e por tanto, levan a cabo algún tipo de organización contraria ao réxime, levando a cabo, por exemplo, tipos de comedores ou asistencias casi secretas, pero moi efectivas a hora de non caer, diríamos, nesa especie de trampa de si queres comer faite católico ou faite da falanxe ou faite, etcétera. Ben, obviamente tamén teríamos que ter en conta neste ámbito
a idea do pan como un recurso fundamental para o xército, non? Para o xército en combate ou casi en combate, non? Nos anos posteriores a guerra. Ben, pois curiosamente este xogo de oposicións que podría funcionar como unha especie de sistema válido para toda a época, rebenta máis dun xeito moi curioso que para min, desde a miña perspectiva, ten moito que ver co que eu entendo que a imaxe dialéctica de Walter Benjamin, é dicir, unha imaxe tal cual, é dicir, unha foto, unha imaxe, un conxunto de ideas, unha asociación de formas que este cadro semiótico aparentemente sostible, non? Que podería durar durante moitos lustros e décadas, e é xustamente a carne, e o momento en que a carne diríamos, a carne metonímica do réxime estoupa a través dos corpos dos dous amantes e fundadores do auxilio social, que son ni máis ni menos que a viúva de Onésimo Redondo e o seu amante, un coñecido abogado vizcaíño que de alguma maneira tamén consista, non? Que de alguma maneira son unha especie de metáfora dese momento. É dicir, este é o punto, é moi curioso porque este é o punto en que este libro podría ser unha novela. É dicir, de feito, é moi curioso porque, claro, outra persoa seguramente a partir destes feitos que aquí se narran, que agora eu aquí simplemente procedo a enunciar, pero que no libro aparecen moi ben relatados, realmente tería a tentación de levar o libro máis alá, facer realmente, porque eu creo que un momento fundamental, é dicir, un momento fundamental no sentido de que toda a arquitectura ideolóxica do fascismo cae polo seu propio peso. E cae por dous apetitos, diríamos, non só apetito gástrico, sino tamén o venéreo, non? É dicir, de tal maneira que estes dous apetitos reunidos nesta historia tan, no fondo, tan divertida, pero tamén tan triste, non? Que crea realmente unha especie de quebra, non? De momento de gran crise dentro do aparello do réxime, realmente tamén é moi sustanciosa. É dicir, eu creo que realmente aí a historia estános dando unha lección que vai máis alá do que antes falábamos do acontecemento e do feito. É dicir, agora a historia estános dicindo que, ben, leamos os acontecementos, leamos os feitos, tratemos de entender cal é a lógica que os conduce, pero vexamos tamén como o acontecemento segue aí. É o acontecemento en forma de explosión, diríamos, destas carnes metonímicas do réxime, non? Que aquí se dá. Ben, entendo que esta explicación, que esta presentación pobre miña é simplemente un pequeno aperitivo para que o autor en fin, nos explique moito mellor os pormenores da súa obra. Simplemente quero reiterar pois aquí o meu agradecemento unha vez máis a Librouro, a todos vostedes pola súa presenza, pola súa atención. Moitas gracias.